A primeira xornada de folga no Hospital Quirón Salud Miguel Domínguez de Pontevedra comezou con forza. O primeiro paro parcial convocado entre as 8 da mañá e as 12 do mediodía acadou un seguimento do 95%, segundo o Comité de Empresa. A verdade, estamos moi contentos porque o traballador está respaldando o comité, que era o que lle tiñamos que demostrar á empresa, xa que eles creo que pensaban que era un capricho do comité e nós o que levamos á mesa negociadora foi todo o que pedían os traballadores e aquí o están demostrando. Creemos que temos que ter unha subida salarial superior a que nos piden, a que nos queren dar, que é un 1%. A suba salarial é o principal atranco da negociación do novo convenio colectivo co actual vencido o 31 de decembro do 2020. Reducir a xornada laboral de 1.780 horas e a mobilidade interna son outras das reclamacións dos traballadores. Poder, pois por conciliación familiar ou por outros motivos, ou porque se libra os fins de semana, poidan facer eso e cambiar cando hai un puesto libre en algún outro servicio que lles interese máis, que se dé opción de mover. E eles é algo que tampouco queren incluir no convenio, e tamén ao final son pouquiñas cousas que fan que cheguemos a este punto. O comité explica que o último contacto coa empresa foi o pasado 28 de febreiro, cando comunicaron os servizos mínimos. Denuncia tamén que algúns traballadores sufriron coaccións por parte de responsables para evitar que secundaran os paros. O dereito á huelga é un dereito libre, onde o traballador pode, sempre que non sea servicios mínimos, pode acceder a elo e non ten que sentirse presionado de que o seu supervisor lle diga que poden ter represalias se non veñan á huelga. Entón, claro, todo eso vaise tomar medidas legales que xa está denunciado en inspección. A pesar desta situación, os traballadores están decididos a manter a convocatoria. Están chamados a paros parciais todos os martes dos meses de marzo e abril. Pedironnos un esforzo, fixémolo, sin contemplación, se hubo que cambiar turnos, hubo que cambiar períodos de vacación nestos anos atrás, e se fixo porque era pandemia, porque había que estar aí ao frente. Creo que agora que estamos na negociación de convenio deberían como non recompensarnos, pero sí que poder darnos un pouco máis do que nos están dando, posto que as cifras dos beneficios de IDCQ son públicas. De seguir sen noticias da empresa, non desbotan incluso chegar a convocar folga total ou indefinida para conseguir que se escoiten as súas reclamacións.